somos, ao largo da historia, tecedoras. Pero non só tecedoras de fíos, de teares, palilleiras, tamén somos tecedoras de coidados, de afectos, de vínculos. Pois eu ali fun criada por unha serie de mulleres feministas que non sabían que o eran, protofeministas, digamos. Papá, por que non me levas ao mar? Papá, por que non podo ir contigo no puente? Por que Fran sí e eu non? Ya que aquí tienes un muller. E digo yo, papá, pero de verdad que ti non entendes que eu vou facer o que eu quero. Vamos a tratar de romper este esquema. Non se rompe de hoxe para mañán, pero si nunha lucha continua. O que fago cando regueifo é leválo ao meu terreno, saberlle contestar, saberme rir do que me din. O domingo pola tarde eu quero comer sardiñas mentres canto na taberna regueifando en Camariñas. Dámoslle aplauso.